ela, que ten a froita máis fresca, e sempre me dá unha peza, porque sabe que me presta. Vou ver o amigo Antonio, que é o carniceiro, porque cortando carne sempre é o primeiro. Que ten a señora Mariña, porque sei que hoxe trae unha boa sardiña. Don Ramiro trae o pan e erguese moi cedo, traballa sempre pola noite, porque sei que non ten medo. Pola praza a tía Carmiña, que ten galos e pitos, tamén algunha galiña. A señora Ermitas ven andando dende Arteixo, trae unha cesta na cabeza,